caixo para mañá, os xerelos para hoxe. Mira, Sofi, mira que brillo teñen nos ollos. Os ovos para o flan. Podemos levar unha bica para mañá. Toma, vai a unha Marta e pídelle unha pequena. Vale. Garda os cartos, nena, que ainda os vas perder. Esa neta de rosa, non é? E logo, que che pasou? Como che lengo o gato? Mira, nena, di a tua avó de miña parte que a cousa ainda se pode por máis fea se non entra en raza. Pepe, vas querer algo ou paso a quenda? E logo que vai ser hoxe, bonita? Xa acabastes a bola? Queríamos unha bica pequena. De acordo. Non lle dixo nada do encontro co tipo. Búlelle na cabeza algunhas fantagorías que ten a certeza están relacionadas entre sí. A conversa intempestiva entre a boa e Gloria, a pintada no portal, o tipo de anento fétido. Aquí pasa algo gordo, e non me van contar, pensa. Se a cousa importante, a mí nunca me conta. Pero Sofía está decidida a descubrir o que acontece. Pensa que, de poder sacar algo de información á boa, vai ter que ser antes do venres, que é cando chega a Gabi. Que veña Gabri foi a idea da boa, propúxolle xusto despois de que as dúas rapazas falaran por teléfono. Que foi, Almiña? A que ven esa cara? Nada, boa. É que nunca pasáramos tanto tempo sen falar. Penso que é iso que ti dixeches onte. As amigas comparten os pesos, e iso é importante. Dixen eu tal? Sí, algo así. Pois mira, dixen moi ben. É certo que as amizades quitan moitos pesares. E tamén é verdade que hai penas que non se lle contan a calquera. Non che parece? Que che parece se convidamos a túa amiga a pasar uns días connosco? Pensas que a deixarían vir? Fora bastante máis doado do que Sofía supuxera. Os pais dela estaban de acordo. Achegaría no Verres e podería pasar 15 días con elas. Sofía foi seguindo a boa por toda a casa para poñela ao día. Sabía que se lle contaba ben quen é Gabri, xa antes de que chegara, a boa había lle querer tanto como lle quera ela. Cando sentaron á mesa para o xantar, Sofía estaba ben segura de que a boa xa lle caía moi ben a súa amiga. Que ten o peixe, Sofi? Non che sabe? Sí, está moi boa, boa. Pois deixe de darlle voltas e come, mano. Ti tes moitas preocupacións? Moitas non sei. As normais, supoño. Preocupacións moi gordas. Algúas máis que outras, claro. E cantos anos ten que ter unha neta para que sepa as preocupacións da súa avoa? A ver, que queres saber? Que puña no portal? Metíase con Gloria allí. Por lesbiana? Sí, Xa pasando outras veces? sí, fillas. Gloria xa sabía, non? Por eso o chamou. Sí. Quen fai as pintadas? Crees que lle vou facer algo malo? Igual. Non o sei, filla. Como pode ser posible eso? Se supo case 200 anos entre as dúas. Non hai que poñerse no peor, Sofi, pero non está de máis ser prudentes. Por iso nos criamos tanto entre nós. Ti podenche facer algo a boa. Por que as queres? E por que se queren? Mira, Sofi, se queres saber a miña opinión, penso que sí, que hai moita xente que as odia por seren como son e non se avergonzar. Eu mesma, se chegara tanto, tampouco lles quería ver. Xa ves que parvada, pero é moi doado xugar con dureza a vida da veciña, aínda que moitas veces non sabes moi ben a que rayos andan ir coa túa. As persoas somos imperfectas e presionámonos dá un traballiño que non todo o mundo está disposto a facer. Agora ben, tamén che digo, non penso que as pintadas nin todo o demais teña que ver con que seren elas lesbianas e eu amiga delas. Todo o demais? Que é todo o demais? É todo cuestión de pulso. O pulso manexa o corazón. Se tes o corazón libre, a man vai solta e a letra aparece como por arte de man, sen esforzo. Lita é boa mestra. Esta letra, que ten? Sí, que ten? É moi raro. Ai, nena, eu que sei. A mí non me interesan os nomes das letras, senón o trazado. A calma que me ven ao dibuixalas o mellor que con. Para ti a que le deu aprender chinés? A cantidade de xente que hai ali na China
Podrías aprender a escribir chino e así para hablar con eles. Que xa que sempre non tes con que falar. A ver, entón explicadme ben. Pepe é o fillo de Lizardo, non? E el deixoulle o piso. Aí habería moito que falar. O Lizardo non testou en vida e ao morrer, os fillos pelexaron como a cabos por ben que lle tocaba cada cousa. Son boas pezas eles. Emilio, o maior, é un baladas. E ademais le falta un verán. Por iso Pepe un anón facilmente para quedarme co piso. Entón, como eu dicía, o piso é de Pepe. Sí. E el non vos quere un edificio, non? É o que quere mercalo todo para facer un negocio deses de tres forasteiros a pasar 4 días por unha millonada. Sí que xa ten un Iserguede, e tamén outros reis, e está a facer cartos como a terra. Ese ten ollo de barbeiro e metro de carpinteiro. Pero non vos pode mercar a casa se vos non lla queredes vender. Non, pero pode facernos a vida imposible para que mudemos de opinión. Aboa, a ti fixoche algo? O verán pasado denuncioume. A ti? Por qué? Pola horta da terraza. Contratou uns aparellos deses que voan e sacan fotos. Logo levou as fotos á comisaría e viñeron os de local a mirar a horta e facer un informe. Pobriños, pedironme mil disculpas. Penso que a eles tampouco lles gustaba moito o Pepe, pero tiñen que tomar nota de todo. E ao parecer, tanta cantidade de terra non se pode ter así, sen máis, estendida na plaqueta. Hai que poñer os caixós e illar o chan. Total, que gastei todos os aforos que tiña na abogada, en facer os arranxos na terraza e en reparar o teito da súa sala de estar porque alegou que filtrara auga para o seu piso. Inda que nunca deu pruebas deses danos. Eu non quixen máis lea e preferín pagar. Pero disto a tua nai nin palabra, Non vayamos enlear a cuestión. Fixo algo máis? Pois iso, as pintadas, as reliquias por calquera cousa, as chamadas pola noite... É o can, Gloria. Tamén, sí, un día trouxe un can deses que son perigosos. E todo durante 2 días a porta do seu piso. O qué? Sí, nena, o pobre animal botou horas ladrar. Ao final de meu mágoa baixei unhas costelas que me sobraran do xantar. E un pouco de agua. O desalmado non lle deixara nin comida nin bebida. Esa fomos nós os que chamamos a policía. Pero Pepe dixo que non sabía de quen era o can, nin quen o deixara. Así que acabou na protectora, pobriño. Pero, aboa, eso non se pode consentir. Sofía, mira para mí e aténdeme ben. Conteiche isto porque me preguntaches e porque te me queixas moito de que ninguén te toma en serio. Pensei que xa eras grandiña como para saber o que está a pasar, pero que nin se che cruce pola cabeza meterte neste asunto. Isto é cousa de nós as tres e habémoslo resolver nós, entendiches? Rosa, a nena está preocupada. É normal que... A nena o único que ten que saber é que nós non nos podemos defender soas e que non nos vai pasar nada ninguna. Sí, pois Pepe dixome outra cousa, Que dixache? Deu un recadiño para ti outro día na praza. Dixo que a cousa podía ser por moito peor.